Mentres a vida volvía aos parques infantís de concellos como Porto do Son, Lousame ou Rianxo, os cativos de outros municipios como Boiro, A Pobra ou Ribeira terán aínda que agardar. Dado que o decreto sobre a nova normalidade publicouse o sábado, os gobernos locais non tiveron apenas tempo para realizar a posta a punto dos parques, así como para garantir o cumprimento das medidas de prevención e o control do aforo. Que organizar e intentar seguir as recomendacións que fai a Xunta de Galicia a través da publicación do DOGA, como decía, que saiu o sábado. Temos que organizar a limpeza e desinfección diaria. O Concello hoxe en día está sobrepasado a súa capacidade de realizar esta tarefa nas dependencias municipais. Non temos traballadoras e traballadores suficientes, temos que contratar externamente e, polo tanto, un traballo a maiores que nos chega agora de xeito imprevisto e que é necesario organizar. Recomendan tamén que se dé información sobre o aforo. Estamos calculando o aforo, queremos sinalizalo en cada un dos parques. Nos concellos máis pequenos, os parques permanecen abertos xa dende hoxe. Nesta primeira xornada, a afluencia de cativos non foi moi destacada, aínda que os que si acudiron respetaron en todo momento as medidas de seguridade e desinfección. Precisamente a responsabilidade individual é clave na volta á nova normalidade, posto que, tal e como apuntou o alcalde da Pobra, é inviable manter vixilancia e desinfección diaria en todos os parques e instalacións de ocio. Non vai haber vixilancia máis que circunstancialmente por parte da Policía Municipal, lógicamente non podemos poñer a unha persoa en cada parque, así que, polo tanto, apelamos á responsabilidade da xente de que se chega a un parque infantil ve o aforo e este está superado, pois que o deixe para outro momento ou que espere a que alguén abandone o parque para poder utilizalo. O alcalde da Pobra agarda que ao longo desta semana poidan reabrir progresivamente todos os parques. En Boiro aínda non hai data, a espera de ver como evoluciona a situación epidemiolóxica, mentres que en Ribeira abrirán o próximo luns, día 22, a espera de perfilar o programa de desinfección e establecer o aforo permitido en cada un. Pola súa banda, Noia procedeu durante toda a mañá a realizar labores de roza e limpeza, polo que algúns parques xa estiveron operativos esta mesma tarde.